Recollendo as queixas de numerosas familias do municipio, a Marea Cidada denuncia a longa lista de agarda existente no servizo de pediatría. A agrupación independente considera moi grave que exista unha espera de máis de 10 días en atención primaria. O día 1 de maio trasladaronnos distintas familias de Noia que querían pedir cita no servizo de pediatría de que non os atendían ata o día 10. E, curiosamente, con un déficit de persoal tremendo que seguramente a persoa que atenda a eses nenos e esas nenas non sexa especialista no servicio de pediatría. Nós estamos moi preocupados porque é unha dinámica que se ven dando nos últimos anos e que temos que erradicar. Nos próximos días, a agrupación iniciará unha recollida de sinaturas para levar unha iniciativa non de lei ao Parlamento, instando a mellorar o servizo público da sanidade en Noia. O Grupo Municipal da Marea rexistrou unha iniciativa no Parlamento Galego que vamos a recoller sinaturas nos vindeiros días para acabar con isto dunha vez por todas. Non pode ser que Noia sempre estea condenada a quedarse sempre atrás no que non son os servizos sanitarios e os servizos públicos en xeral. A este respecto, dende a Marea critican a pasividade do grupo de goberno por non ter iniciado ningún trámite para mellorar a xestión de persoal no Centro de Saúde Noiés. Non entendemos como ante este despropósito desta lista da agarda nunha atención primaria que debería ser de 1 ou 2 días como máximo, non hai absolutamente ningunha voz discordante no grupo de goberno que lle poña freo a esta cuestión. Non só importan as inversións en cemento ou en formigón, senón que tamén importan os servicios públicos.